Ola. Alberto Núñez Feijóo anunciou que quere recuncar como presidente da Xunta de Galiza e, ademais, seguramente, de forma indirecta, podemos supor que vai adiantar as eleccións autonómicas. Dixo, ademais, no momento da presentación da súa candidatura, que el, cando ten que escoller entre Galiza ou outra cousa, sempre escolle Galiza. Hai que botarlle papo. Hai que botarlle papo. Cando en realidade é incuestionável, durante os seus 2 mandatos, Galiza perdeu forza económica, perdeu peso político no conxunto do Estado español e tamén en Europa, e perdeu mesmo personalidade cultural. E outra cousa que moitas veces non se comenta, mas perdeu tamén, de forma notoria, pluralidade informativa. Os datos cantan, os datos son moi claros. Por exemplo, desde o ano 2009, Galiza duplicou a taxa de desemprego a respecto do conxunto do Estado español. No ano 2014, por exemplo, durante os seus mandatos, o Instituto Galego de Estatística certificou unha perda histórica do noso idioma. No ano 2009, cando ele entrou a gobernar, tiñamos unhas caixas de aforro moi melloráveis, pero tiñamos unhas caixas de aforro. Na actualidade, esas caixas de aforro vendéronse a un magnate, mentre se rescatou con diñeiro público Caja Madrid Bankia. Poderíamos dar moitísimos outros datos. O que está claro é que a conta que pode presentar de resultados Alberto Núñez Feijóo é unha vergoña. Se fose o directivo dunha empresa, despediríano. Dixo tamén o propio actual presidente da Xunta no momento do anuncio que el estaba disposto a sacrificarse. Ben, pois fagamos que se sacrifique.